Espero que sí. Aí está. Raspberry Espacio, aquí tedes. En The Raspberry podedes axudar o personaxe para chegar ao seu destino trocando e xirando as pezas do camiño. As pezas precisánse de encaixar correctamente para formar o camiño perfeito. Probas túas habilidades de pensamento e lógica neste desafiante xogo de... Ten 93% de críticas positivas, 31 análise aquí e demais. Está en portugués do Brasil. Mira, pois xa podemos por así. Tamén xaponés, coreano, chinés, español e inglés. Isto en Steam. Non imos xogalo en versión de Switch, que xa temos aí aberto. Vale, estamos abrindo. Vamos por Edo. Iso, vais un pouco, pois, tamén moi de verán, porque moi de facer o Camiño Santiago no verán as cousas. Mira, aquí están en galego do sur. Bueno, do sur non, da outra mar, concretamente, sí. Mira, unha cousa básica, pero que hai veces que se pide o dos efectos sonoros e a música, que estén así, se poden regular de distinta maneira. Imos xogalo. De momento temos, mira, 54 niveis. Indica aí que hai no xogo. Temos 12 desbloqueados de momento. Xa que toca un poquinho unha cousa. Así está. Pois imos ver que tal. Bueno, tedelo en Steam, o prezo que ten agora mesmo é de 3 euros, así que se vos chama Ei, vosé, vexo que está procurando algo para facer por aquí. Déixame explicarche cal é o teu obxectivo do xogo. En cada nivel debes chegar ao punto da partida desde a chegada, o sea, ligar o punto de partida ou de chegada. Como fago iso? Moi simple, o punto de partida está marcado por unha bandeira azul e o punto de chegada tamén. Tes que crear un camiño que conecte estes dous puntos usando as pezas dispoñibles. Podes xirar ou mover as pezas para crear o camiño correcto. Ótimo, grazas pola explicación. Xente toda moi correcta, moi educada. Boa sorte na tua xornada. Vale, entón, para seleccionar un camiño. E isto para trocar os camiños. E co Y rotas o camiño. Vale. Vale, entón. Vale, vamos xogar o xogo. Entón, este abaixo e vou virar así. Vale. Non, a ver, isto creo que máis doado. Así. Así. No, perdón. Así. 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 E con isto agora rotando xa estaría, non? Moi ben. Non usei todas as pezas, que seguramente podría usando todas as pezas logralo, pero aí está. Completei en 4 segundos. Mellor tempo a fase. Entendo que é o camiño máis curto, porque isto levou máis de 4 segundos pensar como facelo, pero entendo que se refire que é o camiño máis curto que podía facer, porque este foi liña recta e non houve vía. Vale, moi ben. Imos a seguinte fase. Entón, o camiño máis recto... se pode mover. Non se pode mover esta peza, vale. Entón, por exemplo, así. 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 Así, vale. E agora facemos a curva con este de aquí. Este xirámolo e xa está. Non ten moito máis. Aí está, foi o camiño, podemos aceleralo. Bueno, moito non aceleré, tamén vos digo, pero... Bueno, ten un pouco estética así, un pouco do Link, do remake de Game Boy, o Link's Awakening, salvando
as distancias e demais, pero iso. Ben. A ver, é un xogo, como vedes, de momento simple. Vamos ver cando se complica. Son 54 fases, así que tampouco vai ser moi longo. Esta non se pode mover. Sí, sí que se pode mover, vale. Entón, isto ten unha fase. Claro, o camiño rápido vai ser así directamente, entendo. Mira, eu cambiaría o botón de xirar as pezas co L e co R. Parece máis intuitivo. Vale, mellor tempo da fase 7. O meu tempo 5. Claro, o mellor tempo é canto máis tarde, entendo. De utilizar todas as pezas. Bueno, logo verei. Por exemplo, este vai ser aquí un... espérate, este vou ter que zigzaguear demais. Vale, este xa é un pouco máis complexo, creo. Porque aquí, ainda que vire isto, ahora preciso aquí un que sexa recto. Este vai ser máis complicado. A ver, non. Vamos ver. Vamos a facer un cambio de enfoque. Só teño dúas pezas rectas. Teño dúas pezas rectas, eso é do que estou máis limitado, do resto teño máis. Entón, as dúas pezas rectas teñen que ser para baixar. Non necesariamente. Bueno, xa teño unha solución posible. Así. Agora outra peza recta iría para... non teño dúas pezas rectas. É unha fantasía creada por min. Faltanme pezas, Na miña cabeza faltan pezas. A ver. É complicado. Se alguén ten unha idea tamén pode comentar. A ver. Vamos a ver. Isto vai para baixo. Isto vai... Estou lendo un poquinho a veces. Vale. Non. A ver. Así. Vale, sobrábame unha peza, xa está. Vale. Estaba facendo con máis pezas das que a recta sobraba. Non isto a recta da terra xa. Vale. Vale. Vale, xa o teño, creo. Así está. Por exemplo, este creo que tiña máis variantes posibles. Levou unos 9 segundos. Cal era o mellor tempo? 9 segundos. Vale, era o máis longo tanto das pezas usadas, así que era todo o que se podía facer. Vamos con este, nivel 6. Este xa empeza a ser un pouco máis complexo. Vamos a ver. Vamos a ordenar aquí o terreo de maneira... As pezas van para arriba. Vou poñerlo así como se posen as pezas arriba. Como non me caben todas, pois para baixo tamén. Veña. A partir de aí traballemos. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pezas. Isto son 1, 2, 3, 4, 5 de longitude. Co cal, bueno, non sei exactamente este cálculo para que fago, pero é un cálculo. Vale. Vamos a comenzar con esta por aquí. Esta para aquí, virada. Vamos a volver a mandarlo para arriba. Y vamos a meterle o cruce agora. Y esto vai para aquí. A miña cabeza é espectacular, pero non sobra a mí. E agora, vale, creo que xa está. Por exemplo, non. Vale, non está.
Isto ten que conectar por aquí en algures. Vale. Agora sí. Agora estaría, por exemplo. Sobra unha peza que supoño que vai haber alguma maneira de facelo usando todas as pezas, pero así funciona. Si, eu imagino que igual todas as pezas... No, pois igual é así, Imos pola fase número 7. Que supón isto? Non se pode mover esta peza, vale, moi ben. Esa peza é aí sí ou sí. O que pasa é que esta peza... Ah, non se pode mover, pero sí que se pode rotar. Vale. Pois vamos deixala como esa é aí. A única función... A única maneira na que pode ser funcional é que este así. E se temos que tirar desa peza sí ou sí, aquí non nos iba nada ter unha que sexa de doble dirección, porque sabemos que vai ser así. Vale. Non, pero técnicamente a que teño que conectar é así. Vale, xa está. Xa está, moi ben. Notase tamén que levo aí co Humanity unha tralladura, que estive aí xogando bastante o Humanity, que estou aquí... Isto hasta... Hai veces que se me é un pouco máis fácil xa. Tens que conectar un camiño no que pilles todas as moedas. Vale, aquí xa metemos unha mecánica nova, vale. Xa botaba en falta aquí un pouco máis de variedade. E de feito, aquí xa hai unha cousa que me obligan sí ou sí, que é que isto empeza así. Isto de momento me lo deixar así. Vale, e habría que ir todas as moedas, vale, que hai algunhas brancas por aquí e demais. Ah, pero espera, a moeda vai ca peza. Vale. Entón, claro, teño que mover esta moeda pa aquí, esta moeda pa aquí e así. Vale. Isto pode ser, por exemplo, así. E agora a moeda desta recta, como teño que poñer a recta aquí, pois sería aquí. E agora a ver se podemos resolver. Eu creo que sí, porque agora fago isto. Sí, xa está. E resolvemos por aquí. Aí está. Unha moeda. Ah, vale, aparecen en orde. Vale, vai de diante para atrás, vale. Habría que poñelas de primeiro a de bronce, despois a de... Leva bastante tempo. Claro, que teño que ver o tempo. Que é mellor? Que mellor tempo a fase 16. Pero eso é bo ou malo? Vamos volver un momento ao menú. Completo. De recordar. Claro, tocaríamos a 9 ou que? Bueno, xa foron desbloqueándose varias. Claro, non me quedou claro se é mellor que che leve menos ou que che leve máis. Vale, imos con esta. Non é posible xirar esta peza. Como que non? Ah, es que están en verde e non se pode xirar. Pódense mover pero non xirar. Vale. As verdes son así de por vida. Entón, vale. Temos aquí. Vale, fácil, xa está. Así. Esta que non se pode xirar vai así. Esta que non se pode xirar vai así. Vale, mallao, perfecto. Mente colmea. Vai nos dar tempo a pasar o xogo hoxe? Pois igual sí. Estamos indo a un ritmo bo. Ah, este xa fixamos, repetín fase. Ou non a fixamos, é semellante. Vale, así. Aí xa estaría. E aparte vai nos espiar por orde. Pan. E demais. Bueno, vale. Poderíase facer máis rápido polo visto, pero xa está, ben.
Esta non ten moedas. Temos só dúas rectas, co cal hai que facer aquí un pouco de zigzague. Non se pode mover esta. Ah, pois... Se non se pode mover esta... Bueno, está clarísimo xa todas as pezas onde van, case. Esta ten que ser aquí, virada. E agora aquí, as curvas, poñelas onde toquen. Xa está, é que non hai máis opción nesta fase. É a única posibilidad que hai. Moi ben, moito ben. 11 segundos. E aparte creo que é a única posibilidad que hai. Vamos ver se cambiamos de mundo xa que estamos aí no verde. Vale. Vale, acabo de fazer unha cousa que era unha tontería, pero... Vale. En principio... Vale, isto, claro, hai que trampearlo de outra maneira. Esta recta creo que me sobra, entón agora é todo con zigzag aquí. Isto vai para aquí. Isto vai para aquí. Vale, e faltaría, por exemplo, esta. Ou esta, por exemplo. E xa está. Non se pode facer máis rápido, pero moito máis non. Podría usar dúas rectas, estou pensando. Non podía. Está ben, bueno, moi ben. Fase 13. Agora que sí que temos aquí moito máis bloqueo. Aquí entendo que isto non se pode mover, vale. Entón, aquí vai ter que haber rectas, si ou si. Bueno, rectas ou cousas parecidas a rectas, pero se pode usar rectas puras, pois xa uso rectas puras. Creo que xa non teño máis rectas puras, entón sería pillar cousas deste estilo. Aquí podo facer a curva. Aquí vou pillar a curva. E xa está, máis ou menos. Ah, me trabuco un pouco aí cos controis ainda. Xa estaría. Bueno, un xogo así, relaxante para pensar. Que decir, non vai ser o último Zelda e demais, pero non, botas aquí un pouquiño. Non é un xogo en principio moi longo. Se son 54 fases, levamos 13. Que levamos con este xogo 20 minutos como moito. Quer decir, bueno, un xogo para unha partidiña. Ademais, este non se pode mover. Ah, podes mover, pero non se pode xirar. Vale. Esta fase está como máis abaixada, non? A cámara. Estes non se poden mover, pero podense rotar. Vale, aquí xa empezamos con unha combinación que é un pouco máis difícil. Vale, de primeiro así. E faltanme pezas. A non ser, espérate. Podemos facer isto así. Vale, xa o teño. Xa o teño. Aí estamos. Bueno, ben, van metendo novas cousiñas. O sea, hai unha variante. A ver agora que está o profesor aí. Agora sodes dos viaxantes. Presta atención ás cores da bandeira. Eleva cada viaxante para o seu destino. Vale. Agora ximos ter cousas así máis tal. O sea, co trazado teñen que chegar os dous. Entendo que co mesmo trazado. Por iso hai aquí un cruce. Que seguramente isto vai ser así, por exemplo. Bueno, teño dúas para o cruce. Entón, vamos facer aquí. O seu creo que sería facer un dibuixo en espello. O que pasa é que non podo facer un dibuixo en espello. Como vai a cousa? Ah, sí. Podo facer un dibuixo en espello así. Entón, así. E agora con este conecto por aquí. Falta unha conexión aí. Porque ahora mismo o de vermello chega, pero o compañeiro aquí azul non chega. Como facemos isto, entón? A ver. Vale, a
ver se ten máis sentido así. Vale, facémolo por aquí. O enganche. Esta recta única. Entón aquí xuntanse os dous. Aquí bifúrcanse os dous. Conectan con esta recta. Seco na mesma, non? Isto non vai. Ajá! Cantos teño de curva? Teño 3, que claro, son impares. Aquí pasa algo, aquí pasa algo. Vale, este está máis chulo. Vale, pois xa o teño, non o teño. Vale, teño conectado un e outro. Vale, claro, agora está. Agora estamos, vale. Que estaba olvidando dunha peza que era da baixo a dereita da bandeira azul, a da curva final, que non estaba botando en conta. Vale, moi ben. Vale. Está ben ahora meter a 2, Isto gústame como variante. Vale, este pinta que vai ser un nivel con unha única posibilidad de pasalo. Si, xa o teño, xa está. Xa foi. Un pouco sinxelo. Sí que non está un pouco inconsistente, que che mete unha cousa nova e agora non insiste no de meterme dos viaxeiros, que sería un pouco máis o lóxico. Ou meteme o das moedas, pero non me meteu agora esa dinámica das moedas. Vai un pouco saltando así co tipo de pezas. Vale, agora son todo pezas fixas, non se poden rotar, e combinadas que teño según se me dan. Entón, pois nada, vou facer aquí un pouco zigzag clásico de toda a vida. Bastante sinxela esta, casi me levou menos tempo a mí montar o camiño que el pasar por aí. Nin tan mal. Vamos a ver este, a ver qué tal. Vale, estos poden ser rotar, pero non se poden mover. Os outros poden se mover. Vale. Non teño máis rectas, así que as rectas empregalas no outro momento. Isto así non se pode xirar, vale. Vamos a poñer para aquí. Eu creo que isto pode ser un final. Se de poñer esta, poño que me obligan. Esta viro. Vale. Creo que estou facendo aquí unha cousa un pouco epa, a ver. Vai para aquí, viro. E agora isto aquí, viro. E agora que me queda abaixo a esquerda, vai para aquí. Vai para aquí. E viro. E último viro e xa está. Moi ben. Pois xa foi. Esta tamén. Está ben. Vale, esta co outro viaxante. Estas sí que me están parecendo interesantes, chulas. Vamos ver. Eu aquí faría de momento unha cousa. Tú vendo por aí arriba, me están mandando camiños por arriba, pero vou ver se podo pasar de ter que mandaros por aí arriba. Entón, o cruce aquí, máis un divertimento aquí. Con isto enchufo a un. E agora falta cousas, tramos rectos. Faltame un tramo recto que non o teño. Claro, pois non vai ser todo recto na vida. Vale, eu tiro moita recta, pero non hai tanta recta aquí. E non se pode mover esta peza. Vale, hai que mandarlo por arriba, vale.
Entón, espérate que vou ter a recta que me falta. Entón, este vai para aquí. E agora a ver se resolvemos co que hai por aquí para xogar. E non, me falta unha recta si ou si. Sí, aí a recta ten que ser si ou si. Para que baixar. Isto ten que ser cruce, non ten por que ser cruce. Este cruce para aquí. Este de aquí sí que así ten sentido. Epa, que cambio que non quería. Entón isto vai para aquí. E siguen faltando cousiñas. Ah, pero espérate, esta recta podo... Vale, espérate, xa case estou. A ver, isto empezamos primeiro así. Isto creo que vai para aquí abaixo de momento. Agora, esta curva vai para aquí arriba e virámola. Isto conecta aquí. Facemos así. E liámoslo outra vez. No, a ver, aquí non pode ser unha... Ten que ser isto. E aquí faltame cousas. Imos ver. Vamos a intentar variar cousas que podemos variar. Claro, isto non puedo mover. O de arriba que baixe por aquí. Este que baixe por aquí. Vale, isto así. Ten sentido. A ver se ten sentido isto así. Sí que ten sentido, xa o teño. Veña, vamos, que non vamos, veña. Isto sería aquí. Rota. E xa están os dous. Moi ben. Hai un por aí. E outro por aí. Bueno, fan unha cousa rara porque o do vermello foi polo azul e logo de azul polo vermello, pero a efectos prácticos pasei a fase, que eu por iso xa non me meto. Cada un que vai onde queira e demais. Vale. Estas non se pode mover, pero ten que estar aquí. Vale, teño unha dobre que creo que vai ser aquí si ou si. Vale. Esta outra dobre vai ter que ser aquí. Eu xa me entendo por qué. Vale, xa está. Xa está na miña cabeza. Estou intentando executar isto. Agora está. Vai primeiro para abaixo, logo vai para a moeda de arriba que aparece agora. E despois pola dourada que está xusto na meta. Moi ben. Vale, agora xa un mapa máis amplo. Esta fase 21. Vamos a intentar ir facendo cas pezas así que teño ao carón. Ben, é certo que eu creo que vai ser ir por abaixo. Curvas onde son obligatorias son aquí. Vale, sí. Vale, sei que me falla. Sería isto para aquí. E xa está, dous cruces aquí. E xa está. Moi ben, vamos para aí. Outra con moedas. Primeiro de bronce, despois de tal. Vale, de bronce. Vamos a fazer que xa quede aquí. Creo que pode quedar aquí. Esta me lo deixa por aquí.
Vale, esta podes mover, pero non se pode cambiar de orientación. Vale. En cambio, esta sí que se pode cambiar de orientación. Creo que xa está, Xa está. Isto xa está, xa está, xa está, xa está. Bueno, está un pouco desigual de dificultade. Igual non sei, porque hai algunhas que me son máis doadas a min e técnicamente non, pero esta pareceu relativamente doada. Fase 22 de 54, creo que era o que marcaba o xogo. 2 viaxantes, vale. Que estas gustan, me parece máis interesantes. Vale, teñen que ir os dous ao mesmo sitio. Realmente é confluir dous camiños nalgún punto. Eu creo que o punto no que van confluir vai ser... Faltame unha peza na miña cabeza outra vez. Teño 3, técnicamente 4 curvas. Pasa que unha xunta camiños e 2 rectas. As rectas eu creo que van ser aquí. Non pode ser aquí. Sí, ten que ser aí. Como é a cousa? A ver. Creo que xa sei. Creo que así é xuntar o camiño do arriba co do abaixo xa aquí. E a partir de aquí intentar resolver a fase, que eu creo que xa teño resolta. Correcto, aí está. Aí estamos. Ben resolta. A ver se entrega unha mecánica máis, que de momento está ben. Este xa volve a ser máis amplo. Vamos a comezar con isto. Hai unha peza de baixada que é obligatoria aquí. Entón vou pensar que isto xa me vai facer falta aquí, porque se fai falta unha de... Porque esta non podo rotala, correcto. Entón, esta xa por exemplo aquí. Supoñendo que isto... Claro, así faltanme pezas. Vamos por así. Es así. Vale, xa está. Moi ben. Sí, un pouco probando rápido, pero cheguei bastante rápido, creo que é. Moito ben. Vamos ver por aquí. A ver. Outra vez, teño que facer que crucen que o de arriba para abaixo. Pezas que son, vou nos poñer abaixo. As pezas de cruce vou nos poñer abaixo agora para repartir un pouquiño. O sea, estas son as 4 que hai abaixo á dereita. Son as que son para interseccionar camiños, que podrían ser interseccionar camiños ou curvas. Entón, cousas que sí que son obligatorias, que tanto aquí, sobre todo aquí faime falta rectas, porque como estas pedras non as podo mover, nas dúas de arriba teñen que ser pezas rectas. Entón, vamos a empezar con cousas que sí que teñen que ser así. Vale. E aquí, pois tamén, e como non teño máis, teria que tirar, por exemplo, dunha destas. Vale, a partir de aquí xa un pouco máis creativo todo o que queramos facer. Entón, eu aquí metería isto. Vale. E agora preciso dúas de recta. Vamos a intentar facer aquí un final. Só con curvas. Podría levarmo así. Vale. Vale. No, espérate. Así. Así. E así. Así non vai. Pero.
A ver, non falta moito, ten que estar case. Se fago isto así, quedame de baixo desconectado. Isto non me vale para nada. Volvemos. A ver. Se fago as... Agora estamos. Moi ben. Vamos a cruzar aquí. Estes niveis gustame bastante. Os de 2 pareceme que teñan ese xiriño interesante. Vale, vamos ver por aquí cousas que sí que son sí ou sí. Isto por modelo, como que era? Ah, non é posible. Entón, esta peza de aquí ten que ser unha recta. Ou, sí. Vale. Vamos a mover para aquí. Esta de aquí abaixo pode ser o que queira. O resto pode ser o que queiran, vale. A partir de aquí por exemplo, poñer o cruce aquí. Feito, poñería un pouco antes. E agora con isto teño que facer... A ver, ese teño para facer o camiño para que chego de abaixo, para abaixo. Eu creo que xa está. Camiño de abaixo. Estaría. E co resto de pezas teño que facer que se pode chegar ao camiño de arriba, que eu creo que tampouco debería ser moi difícil. Creo que xa o teño, sóbrame unha peza. Non sei por qué, pero sóbrame unha peza. Ei! Ui! Bueno, entendeu que cando tiña ben posicionada, que non acabei de rotala ben. Vale, o xogo entendeu que tiña ben posicionado un momento e xa tirou por aí, vale. Moi ben, algo no código pasou aí. Non pasa nada. Tiramos para diante. O peor é que o xogo se colga e non tire para diante. Iso está ben. Non teño, o que fago é poñer camiños. Boas, Ninjum. Agora mesmo, mira, esta fase en concreto é con un só. As que algunha delas son con dous vixantes. Entón este ten que ir do punto da bandeira azul a bandeira azul, non ten máis. Agora, esta fase, por exemplo, que ten particular, que as pezas que teñen fondo de cor terra, como esta, só se poden rotar, non as podo desplazar. Non podo mover esta peza de sitio. Ten que estar aquí, pero podo rotala. E esta verde, ao revés. Non podo rotala, pero podo desplazala a outro punto. Entón... E logo as outras podo rotalas e desplazalas. Entón, voume quedar con que esta vai a... Xa que non a podo mover, esta ten que ir así. Esta vou xogar a que vai máis ben así. Entón, subo por aquí, fago un camiño por arriba. E esta vai para aquí abaixo, que non a podo rotar. E xa está. E agora coloco esta aquí ao final, que agora se ha roto unha segunda vez, xa ten un camiño feito. Camiño feito. E xa avanza. Avanza automáticamente, no momento que te resolto ben, xa o resolve. Nalgúns destes, como na fase anterior, pois había dúas persoas, entón hai que levar as dúas. Agora mesmo esta tampouco é. Esta volvemos ter limitacións de pezas que se poden mover ou non. Esta só se pode rotar, e ten que ser así. Igual non fai falta. Eu vou ver se teño pezas para que non faga falta. Vai facer falta, sí. Vou ter que traerlo por aquí. E seguramente... Bueno, imos ver por aquí. Vamos ver que preciso xo para facer. Vale. Vou usar as que son fixas, entendendo que esta fase está pensada para que se teñen que usar esas fixas. Entón, vamos ver así. Perdón. Vale, creo que xa o teño. Collemos isto, poñémoslo aquí. Agora esta vai para aquí. E agora esta que fai curva. Ainda me estou rabucando un pouco cos controles, Aí está. E xa temos o camiño feito. Bueno, é relaxante o xogo, Só que decir que para así para unha mañá de martes de verán así, entra ben. Tedelo en Steam a 3 euros. En Switch non sei a que prezo está, pero bueno, chamase The Traveler's Path. Creo que tedes na categoría do vídeo de agora xa actualizada o xogo. E creo que ao ritmo que vamos, eu creo que
danos tempo a pasar o xogo inteiro hoxe. Vale, aquí temos moitas que son fixas, non se poden rotar. Entón vale, esta de aquí arriba ten que ser fixo. Isto é un pouco sudoku. Esta de aquí arriba ten que ser fixo así, porque é a única maneira na que conecta con algo. Esta de aquí ten que ser fixo así, porque é a única maneira que conecta con algo. E a partir de aquí inventa un poquinho todo. Isto pode que fagamos aquí un camiño de ir para baixo. Vamos por aquí arriba, rotamos. Agora vamos a pensar que un recto. Vale, só me queda esta peza recta, que creo que sí hai ou sí. Esta rótoa. E a partir de aquí, cas curvas que haxa, eu creo que me dá xa. Vale. Sobrame unha peza, de feito. Ah, non me sobra, que teño que poñerla aquí abaixo. Vale, perfecto. Mallao. Pues nada, isto, cando remate xa lle dan a compostelana, creo, con todo e demais. O sea que isto vai todo moi ben de Camiño Santiago e demais. Pensei que iba a haber fases con outros fondos, que estou vendo que todo así como o mesmo escenario. Levamos 29. Veña, agora hai dous camiños, vale. Esta xa é máis complicada. Para min gustan un pouco máis estas, que dar un pouco máis de aí a cachola. Vale, vamos a apartar cousas que non nos aporten. Vale, cada un ten que ir por un lado. Co cal temos dúas pezas que sirven de bifurcación. Esta, a ver, esta que ten é que é espello. O sea, en principio, un pezón dun punto e xusto vai a outro que é espello do outro. O sea, técnicamente poderíamos facer un camiño que sexa simétrico. Como, concretamente, non o teño claro. Vou ver se a estrategia está por aquí. Tendo en conta que teño dúas rectas. No, non está pensado isto así. Espérate, pero igual así sí. Igual así sí. Claro, isto é un pouco complicado a veces de transmitir o que estou pensando. Pero bueno, ídolo ver agora. Estou facendo a simetría desde o punto final en vez desde demais. Vale. Teño unha reta aquí de máis. Si, e esta recta rompeme a simetría, claro, porque teño agora 3 pezas curvas e unha recta, non dúas e dúas. Bueno, hai que ver como se reaxusta isto. De momento vamos a intentar conectar isto, o vermello xa chegaría, o punto vermello. Pasa que con este teño un problemiña aquí, que non vai conectar, porque agora teño aquí unha recta. Se era unha curva xa estaba, pero como non teño unha curva, hai que darle outro xiro a isto. Entón, eu creo que vamos a poñerle isto así. E agora isto conecta por aquí e xa está. Moi ben. Non exactamente simétrico, pero ben. Aí estamos. Ben. Está ben, teñen o seu aquel as fases. Vale, esta é bastante pechada. Vai con dous. Vale, imos resolver cousas que son si ou si. Esta non se pode xirar. Vale, claro, é deserto. Bueno, cambiamos de tipo de espacio. Claro, isto novo. Estas podense mover, pero non se poden rotar. Vale. Por aquí ten que ir si ou si unha recta. Por aquí ten que ir si ou si algo que sexa tipo recta. Vale. Eu creo que isto pode que sexa aquí. Non, aquí teño que confluir. Espérate. Isto para aquí. Aquí teño que confluir na miña cabeza. Vale. E na miña cabeza aquí tamén teño que confluir isto. Entón, o da baixo, a ver, o da baixo engancha por aquí e chega por aquí. Vale, xa o teño. O de vermello vai por aquí e conecta por aquí. Xa está, moi ben. Eu estou tapando un poquinho o puzzle ás veces ca cámara, pero bueno, creo que se entende máis ou menos ben
Todo. Moi ben. Imos agora pola travesía do deserto. Esta vez con un só. Pasa que estas non se poden rotar. Vale. E as rochas grandes, estas non se poden mover. Vale, moi ben. Pasa que teño moita peza que non é útil. Entón vou xogar a que isto obligatoriamente me piden. Non podo colocar máis arriba, vale. Vale. Se non podo colocarlo máis arriba, o primeiro de todo, esta é obligatoria. Entón, como aquí eu creo que me van pedir baixar, vamos facer aquí un cizacas obligatorias na medida do posible. Teño outra recta, sí. Baixamos. Non, pero a recta sería aquí. E agora faime falta esta curva aquí, xa está. Ui, que leria, non? Claro, espérate, aquí ten que ser si ou si recta, porque teño unha rocha por aquí arriba. Aquí ten que rematar en recta. Entón, o que me falta agora aquí enganchar é todo isto. Isto podría ser... Claro, esta non a podo rotar. Esta vai para aquí. Esta que a podo rotar vai para aquí así. Como engancho agora con esa pedra, claro? Non, claro, isto vai para aquí. Entón, agora isto aquí e isto roto e xa está. Agora sí. Vale, moi ben. Que os cruces tamén ás veces fan función de rectas. Aquí estaría neste caso. Moi ben. Seguimos con un só. En de cambio o escenario non hai mecánicas novas aparentemente. Creba cabezas, creo que como tal, a min xa me quebra en vez de creba, pero creo cabeza, sí. Pois non coñezo. Logo aquí cando remate este boto un ollo aí a página de Steam. Vamos ver cousas básicas. Aquí ten que haber curvas ou sí, porque me pide isto. E aquí non ten por que haber unha curva. A ver, remata por aquí. Esta pode que este ben aquí. Creo que ten sentido que aquí haxa unha curva. E aquí chantamos a recta. Esta que é obligatoria que faga esta curva me ven aquí. E agora a recta que hai por aquí metemos aquí ao final. Creo que esta fixen con menos do que pedían, porque sobrame aí dúas. Poderíase facer con... da outra maneira. Da igual, creo que sí. A ver, xa sei a maneira de usar todo. Podías usar todo, pero non o usei. Vale, esta en principio é bastante directa aquí ao comezo, porque estas pezas non as podo rotar, non? O sea, todo isto con pezas que non podo rotar. Eu creo que canto máis limitadas as pezas, máis doado é. Porque agora, basicamente, teño que buscar pezas que me encaixen. E vai ser así. E agora non me sale, pero espérate. Vale, vamos a analizar porque non sai isto. Claro, non podo xerar ninguna das pezas. Isto non se pode ver. Podense xirar moito mellor agora. A ver, cousas que non hai dúbida. As rectas aquí teñen que ser rectas. Podemos entrar se isto ten que ser recto. Igual non. Entón, isto nos levaría a facer así. A facer así. E agora cambiarlo pola recta. Entón a que nos sobra, hai unha que sobra. Vale, xa está, ben. Imos pola fase 35 de 50 carros, non lembro mal. E demais. Boto en falta agora que sexa alguna de dúas, Eu creo que este pode ser por aquí abaixo. A ver. Cantas rectas teño? Vale, de momento creo que vou ben. Teño outra recta aquí. Se teño curva suficiente, xa está. Creo que isto vou facer con menos das que piden, tamén. Teño curva suficiente, sí.
pode ser que algunha fase lle falte aí que teña en conta que se pode facer con menos, porque eu creo que esta fase pedía igual outro tipo de resolución. Estou non facendo sobrándome 2 pezas, non o sei. Igual indo por arriba era o plan que tiña original da fase, non sei. Dame esa impresión neste caso. Non algunha que sobran pezas. No, bueno, ou pode ser que sobren pezas para... Tamén a veces que che den pezas demais pode confundir. O que pasa que aquí valíame das pezas que sobraban, creo que algunha valía para todo. Vale, cousa básica. Estas só se poden rotar, pero non cambiar do sitio. Vale, as que están en gris só as podo rotar, non as podo mover. Doñemos con cousas básicas. Non pode comezar con recta. Temos ya aí. Agora, como ten que enganchar con unha destas, esta non pode estar así porque senón non imos a ningures. Ten que ser así. O sea, ten que ser así, porque é a única maneira que conecte para algunha saída. Vale. Entón, vamos a mandar esta para baixo. Esta eu creo que está ben. E agora isto, por exemplo, aquí. Vale, hai un par de solucións. Esta aquí, xa está. Esta apuntámosla para a saída e metemos a recta que falta. Outro máis, moi ben. Outro éxito aquí no Recuncho Gamer. Éxitos desde 2020. Vale, este tamén ten que comezar con curva. Vou pensar que para baixo é máis doado, porque en principio teño máis percorrido. Vale, ahora o corpo pídeme unha recta. En principio con... Vamos a intentar facelo con o menor número de rectas que me pide aquí o corpo. Entón facemos aquí un zigzag bonito, unha chicán. Cambio, vale, e agora cas dúas curvas que me quedan xa apaño. Moi ben. Nótase que xa teño o cerebro pensando moito máis para diante do que igual pido o xogo, que aquí igual este podría ser máis complicado. Tampouco moito, pero se empezas a usar a recta esa, logo sobranche. O sea, se metes a recta, logo dis, faltanme curvas ou non teño sitio para as curvas. Entón, xa desbotando a recta, que en principio como máis dis, chámame máis usar, non? Vale, imos cas moedas, que lembramos, teño que facer que primeiro pase pola laranxa, despois pola de prata, despois pola amarela. Aparte, como están todos en recta, vai ser viaxe de ida a volta. Entón, aquí só pode acceder por aquí. Esta só pode acceder... Bueno, pode acceder por varios sitios. Esta podría acceder por varios sitios. E realmente, esta podría acceder por varios sitios, pero eu creo que por o número de pezas que temos, vai ser así. Entón, esta primeira ten que ser unha recta sí ou sí, porque senón non hai maneira. E agora aquí teño unha bifurcación. Eu creo que as bifurcacións van ser para aquí. E teño outra bifurcación. Cantas bifurcacións teño? Falta outra bucado eu, Bueno, vamos a facer primeiro. Esta vai ser máis complicado. Pues claro, aquí... Espérate. A la mía cabeza era espectacular, pero... Espérate que esto va a ser más complicado. Vale, espera, que me estoy desfacendo todo. Vamos por partes. Listo, entra por aquí, pero para que siga camiñando, realmente ten que ser unha cousa así ou así. Eu creo que así. Vale, ahora non o movo eso, tal. Así podría ser. Vale. Entón, así, fago que vaya para arriba. E agora faltame unha peza. Eu quero, a mí o corpo pídeme outra peza. Está moi complicado.
Ese isto realmente é así, así, é así. Entón, isto iría para aquí. Vou buscar aquí unha simetría. Isto iría para aquí e faríamos así. Entón, conectamos de arriba, e tal. Bueno, ahora están as tres moedas conectadas bastante ben. Faltaríame xuntar os camiños. Vamos ver, creo que ahora teño resolto xa as moedas. Faltaríame só seguir desde aquí. Desde aquí faltaríame seguir. O sea, facer o final da rota. Creo que casco que teño podría ser... Ten que acabar en recta, si ou si. Xa está, moi ben. Oh, moi ben, vale. Vale, esta era un pouco máis... Había máis opcións abertas. Xa está, moi ben. Entón vai ir primeiro pola moeda dourada. Perdón, a de bronce. Agora aparece no centro a de prata. E despois a de ouro. Como estamos así camiño aos Xogos Olímpicos, pois é o seu. E agora chegamos. Moi ben. Moi ben. Ben, este tiña a súa graza. 31 segundos nos lle levo aí pasar. Había unha ruta máis fácil, máis rápida polo visto, que non é que empreguei eu, pero bueno, pois eu tirei por esa. Non vou entrar nesa. Outra con moedas que é bastante amplo. Vale, aquí estamos xa con uns niveis que son máis interesantes. Vale, eu esta voume a xogar. Bueno, pode ser que quede dos sentidos. Vou xogala. Non é posible rotar esta peza. Bueno, pero valme así. Creo que me vale así. Vamos a ver. Cantos temos de bifurcación? Temos dous. Temos dous e un non se pode rotar. Que é este. Lo poñería así. A ver. Vale, así teño conectado todo. Pero non podo sair dai. Como podo sair dai? Por exemplo, así. Así agora teño as tres moedas conectadas. Eso está ben. A partir de agora, co que teño, chego ao final. Imos ver se é así. O que non teño é rectas, co cal teño que facer todo con curvas. A ver se... dá. Ten pinta de que sí. Igual hai que tocar aquí alguna curva de máis. Bueno, espérate que... Cantas me quedan? No, aquí teño que tocarle algunha cousiña porque non chegamos. Non chegamos con material que hai aquí, non chegamos. Se isto va para baixo, nada, estamos na mesma. Aquí usei algunha curva de máis ou teño que cambiar o deseño de outra forma. Pode ser... Vale, imos facer aquí unha rampa, entón. Aquí preciso unha recta, polo visto. Así, agora mesmo, conecto co final. Podo agora facer aquí un truco de maxia e conectar isto de outra maneira? Sí. E sobranme pezas tamén, porque eu son un mago das pezas. Entón, isto se fago así. E agora, isto conecta por aquí. Así, xa está. Non é bonito, pero é solución. Isto xa foi. Isto xa foi. Sóbrame dúas pezas. Eu creo que a solución non era esa, pero... Pero mira, xa está. Xa foi. Moi ben. Bárbaro. Moi ben. Delicious. Cando son xa as 2 da tarde aquí no Recuncho. Un saúdo a xente este segue comida. Vale, estas podense mover, vale. Pois é obrigatorio esa.
Agora son con 2, vale. Estas xa vai ser máis... Estas non as podo rotar, vale. Teño rectas en horizontal. O sea, aquí hai moita recta en horizontal. De feito, atreveríame a decir que ao final é este. Eu creo que vou non xogar aquí ao final é así. Mentras vou xogar aquí un camiño. Este de curva, por exemplo, por aquí. Vale. Xógame a que recta esa. E aparte, preciso que sexa esta recta. E... esta de aquí tamén ten que ser recta. Co cal hai unha recta aquí que me está sobrando demais. Non exactamente, pero case sí. Só teño esta bifurcación aquí que é onde se van xuntar os dous puntos. Bueno, espérate, que ainda pode ser. Veña. Entón, a ver, que ainda de cando en vez estou rotando cando quero mover e viceversa. Vale. Pero faríame falta unha recta. Vamos a mover isto aquí. Incluso vamos a xogar así. A ver se así dá. A ver se así dan as contas. Entón, o de arriba agora mismo estaría conectado. Hai que conectar o que vayan por abaixo. Bueno, se non rompo todo isto antes. Claro, aquí alguna cousa pasa. É como que sobra moito todo. E as retas non hai en horizontal. Ten que ser en... Vale, vamos a facer unha trampa por aquí, que eu creo que podemos atallar. Entón, vamos pensar que este mandámoslo para aquí para baixo. Chega por aquí. Pasa que non claro, non podo chegar por aí porque non... Ah, sí, espérate. Sí. Non. Sí. Espérate, este vai pillar un atallo. Este xa chega por aquí. E agora teño que facer chegar o de arriba. Xa está, vale, xa o fixen. Creo que non é como estaba pensado que se pasase esta fase, porque eu estou vendo aquí un desnivel importante. Sóbame 3 pezas. Eu creo que seguramente había algún outro tipo de solución, pero ao ter tantas pezas, pues mira, a veces pasan estas cousas. Pensamento lateral que chaman. Non sei se chaman ben ou non, pero esas palabras xuntas existen en frases. Vamos con outro de moedas. Non estou moi satisfeito como resolví anterior, a verdade. Sentime un pouco tramposo, pero en fin, é o que hai. Vale, volvemos un de moedas. Conectar todas as moedas é o primeiro case obxectivo, eu diría. Aquí é recta si ou si. E aquí tería que ser... Se hai peza, tería que ser recta así. E case te diría que isto... Ah, non se pode xerar. Entón, teño algunha bifurcación máis por aquí? Teño unha bifurcación máis por aquí. Creo que teño moita recta por aquí, pero en fin, se vale. Vale. Conectemos a este señor. A ver, por aquí ten que haber unha recta, si ou si. No, por aquí. Pero cantas rectas hai? Vamos a ir desde o final. Vale, ao final temos conectado as 3 moedas co final. Agora hai que facelo chegar a esta persona de aquí, que xa teño a solución. De novo, sóbranme pezas. Non sei se intencionado ou non, pero bueno, sóbranme. Aí estamos. Sóbranme 4 pezas neste caso. Ala, colle, corre. Que me dará a min que me leva 40 segundos facer unha etapa do Camiño de Santiago, porque, en fin. Vale, esta fase volve a ser bastante ampla.
Temos outra vez 3 moedas que non se poden mover do sitio. Bueno, unha podes mover pero non rotar, e as outras non se poden mover pero si rotar. Vou xogar a que por aquí facemos o enganche. Vamos a darle bastante reviravolta por aquí. A ver, no, vamos poniendo máis directo. Vale, espérate, está aquí. Estou un pouco así sen saber moi ben, estou poniendo cousas que me encaixen así mentalmente ben. Entón, aquí sí que ten que haber unha recta, porque entre estas dúas rochas non hai outra opción así razonable. Bueno, vou acabar isto. Entón, ahora mismo teño unha saída que conecta cas tres pezas, pero faltame chegar aquí ao final. Faltame conectar por aquí. Como conectaría? Así, por exemplo. Pero agora faltaríame conectar co camiño de aquí. E xusto aquí non podo rotar. Vamos ver se así hai alguma maneira de facelo máis posible. Creo que sí, outra vez dunha maneira moi pouco ortodoxa. Creo que sí que vou conectar. E creo que agora, en canto coloque esta peza cunha rotación máis, está. Pois non está, porque claro, tengo que conectar por arriba tamén. ¡Ja! Pero podemos facer, por exemplo, isto. E facemos isto, non nos vale. A ver, espérate. No, vale, estáse complicando, a ver. Vamos a pensar un pouco. Teño outra recta, esta de aquí. Esta ten que pechar así. Non hai outra opción. O sea, así non vale, así non vale, así non vale. Graciñas Calgot polo seguimento. Esta ten que chegar así. Esta non pode ser así, ten que ser así. Agora, ten que estar esta conectada por arriba ou por abaixo? Non ten por que estar conectada polos dous lados, con que este por un lado chega, porque vai pola moeda e volve. Entón, imos facer o camiño desde o final. Con só isto, onde conectaríamos un camiño de... Vale. No, siguen faltando aquí cousas. Vamos a ver se por aquí hai esperanza. Entón, vamos a darle a rectas para que non pase por aquí entre as dúas rochas. Así. E así. E así. E así. Creo que xa teño. Non. Non, pero espérate. Creo que podo facer a trampa. Vamos ver. Podo facer a trampa, pero fastidio a solución. Non podo facelo.
A ver aquí. Esta non a podo rotar. Volvemos para arriba. Este está me costando máis, No, pero aquí quedamos nun acordo, que esta ten que ser así, porque senón a outra solución é así. Que tampouco teria por que ser mala a solución, pero en principio... A ver, vamos a ver. Por aquí conecto por aquí. Estou un pouco xa probando un pouco ao tolo, se vos digo a verdade. A ver. Claro, pero ahora faltanme pezas para conectar ca dourada. Non, minto. Está, témolo. Seguramente dunha maneira que non era a pensada, tamén, porque hai un camiño para ir para baixo que non me aporta nada. Ese camiño de baixo non sirve para nada. O sea, que está no medio tirando para baixo, onde está a peza laranxa, non era necesario. O sea, que realmente me poñía 36. O sea, que non comido un camiño que ainda dá máis volta e demais. Bueno, estamos xa chegando aí ao febreiro. Hai neve. Temos aquí unha serie de pezas. Queremos ver como xestionamos isto. Só temos dúas rectas técnicamente, que son as rectas son as T's. Bueno, eu creo que por aquí. Vale, imos facelos do final. Este tramo de aquí. Se o rematáramos desde o final. Bueno, técnicamente esta podíase pasar sen menos, Xa vos digo, mira, acabo de ver un atallo que é super doado. Quero dicir, podría colocar esta aquí e conectarla con outra, con esta de aquí. O sea, hai un camiño que é super rápido. De feito, isto vou non reintentar para facer tal. Vou intentar o que me pido o xogo e logo fago rápido. Bueno, que tampouco vai ser o que me pido o xogo, porque eu creo que me vai sobrar unha peza. Pero que ainda había un camiño que o podía facer con menos, O sea, este está feito, pero que ainda se podía facer en menos esta. Estou pensando. Si é certo que ahora estou botando en falta algún tipo de mecánica nova. Por xa levamos desde a fase 20 un pouco cas mesmas, cambia o fondo. Claro, pero mira, esta pode ser resolver en moitísimo menos. Fixadvos. Que collo, está aquí. A que me funde guai e non se podía tan rápido como dicía eu. Por que antes o vin tan claro? Que fixen antes? Non sei como vi antes tan claro. Pois non se podía pasar tan ben. Sí, bueno, a ver, isto é pre-Audasa. O sea que tampouco lle busquedes aquí. Vale. No, eu porque pensei que podía sacar máis rápido. que me flipei antes tanto. Bueno, técnicamente vou dar con unha solución bastante rápida. Creo, pois non se podía. Fíxeno ben, xa está, bueno. Menú, vamos ver que avanzamos aquí. A mí que fondos tan bonitos. Sí, bueno, hai unha serie de fondos por aí. Non entendo isto de completo. Recorde. Con récord. Completo. Sí, vale. O sea que hai algúns que podía ter un feito mellor camiño. Entendo que é o que me está indicando o xogo. Vale. 44. Si é certo que as imaxes estas de fondo falta un pouco de resolución, parece. Bueno, vamos con este. Vale, esta xa é un pouco máis ampla. Debería ser máis complicada. Técnicamente estas son estradas que non se poden, só se poden rotar. E teñen que ser así, sí ou sí. Vale. Esta logo usarei na meu beneficio cando poda.
De momento deixo aquí. E deixo así como un camiño. Teño rectas por aquí. Teño rectas, teño terras. E vou facer así, como unha división así distinta. Teño outra recta. Só teño unha recta máis. Bueno, vou non empregar de momento. Aquí. Xa está. Non, isto está mal. Bueno, vamos a facer camiño de saída primeiro, que igual é máis doado por aí. Isto máis amplo. Vale, subimos para aquí arriba. Vale, meteríamos por aquí. Baixamos. Así estaríamos na de prata. Xa está, vale. En algún punto coloquei no ben. Vale. No, e agora bastante rápido, ben. Bueno, ben, sobroume aí unha peza e media, porque hai outra aí que non pintaba moito, pero bueno, está. Fase 44, quédanos 10, creo que son. Vale, cousas básicas. Esta non se pode mover, podese rotar. En que sentido? De momento non o teño claro. Deixo como está. Imos facer o camiño a inversa. Eu creo que vindo por aquí arriba pode ter sentido. Si, isto non ten sentido así, ten que ser así, en vertical. E logo aquí só podría ser así. Entón isto só podría ir aquí, en teoría. Pero con que o conecto? Con outra curva, vale. Só con outra recta, en teoría. E agora, en principio, creo que... teño outra recta aí, bueno. Creo que me van a sobrar outra vez. Is this correct? Is this correct? Sóbrame. Sóbrame aí unha recta abaixo. Non queda moi estético, pero está sobrante. 3, 2, 1. Estamos. Moi ben, imos... Vale, esta é das que me gustan a min, con dous camiñantes e demais. A ver, o que me pide o corpo, poñer o cruz aquí no medio. E técnicamente tamén é destas que aparentemente simétricas, aínda que seguramente non sexa simétricas. Vamos ver, o que me pide o corpo aquí é que haxa a conxunción por aquí. Logo imos vendo. Vamos a darle un caminiño a este, ao vermello. Claro, moita recta falta, xa que non é. Vale, entón, por exemplo, aquí unha recta. Doi unha segunda recta, porque sí. O veixo que o teño máis fácil, todo máis recta, vale. O vermello xa chegaría. Teño pezas agora para enganchar co azul? Creo que sí. De feito, vou cambiar aquí unha que non afecta, vale. E a partir de aquí eu creo que podemos traballar. Vamos ver se temos pezas suficientes. O de azul vai dar máis curvas, polo que sexa. Vale. Teño dúas curvas máis, vale. Estou usando pezas de máis. Bueno, a ver, vale, vamos a analizar. Vamos a pechar aquí os camiños e logo, desde unha solución que temos no final, imos darlle solucións a saída. Vale, a parte de abaixo, en principio está check. A parte de arriba, ten un pouco de... faltame aquí 1, 2, 3, 4 pezas que igual lle viñan ben ao señor de arriba. Entón, imos intentar optimizar aquí recursos dunha maneira sostible e demais. Entón, eu creo que isto vou non mandar para aquí para arriba.
Non o teño moi claro. Non teño moi claro como empregar todo isto. A ver, as rochas estas non as podo mover, podo rotalas por diversión. Vamos ver. Con que conecten un punto. A ver, isto de aquí abaixo creo que está maravillado. E isto de aquí pode tener sentido así. Entón, vamos a poñer este para aquí. No, isto ten que ir para abaixo. E aquí ten que conectar mínimo unha recta. Pero agora por aquí abaixo móvese os marcos. Isto é un desastre. Non se pode así. Vale, pero espérate, aquí podemos aforrar en curvas. Non podemos aforrar tanto en curvas. Vamos a ver, canta recta hai por aquí. Espérate. Vale, vamos a cambiar de estrategia. Vamos a poner as T's aquí abaixo. Vamos a chamar de T's a esto. Así, vamos a poner por aquí abaixo. Entón, vamos a facer aquí a confluencia de camiños por aquí abaixo. Por aquí, aquí, por exemplo. Entón, o da dereita se chega. Vamos ver se o noso amigo azul chega aí abai a esa confluencia. Sen moitas pezas sobrantes. Faltame unha, creo. Ah, non, pero espérate. Se isto movo para aquí. Vamos a facer a inversa. Vamos para así. Agora sí. E teño unha recta aí que me sobra, que creo que conecta agora por aquí. Non ten sentido o que estou facendo. Estou me dando conta ahora mesmo que isto non ten sentido. Imos ver. Dame a cabeza un pouquiño ahora. Neste. Se fago isto así. No, isto non me está convencendo a min como proxecto de vida, non me está convencendo. Vamos a simplificar aquí a cuestión. Bueno, dixen simplificar e creo que estou non complicando máis. Hai outra recta por aí que me sobre? Creo que non hai recta que me sobre. O sea, o meu plantexamento é facer todo agora con curvas. Non me dan as curvas. Non, preciso rectas. Non, este sistema non vale. O sexa, para pasar por aquí ten que haber unha recta. Vamos a poner rectas en todos os sitios. Faltame unha recta e xa non sei onde a perdín. A recta, onde estaba. Alguén ve unha recta? Estou me indo por aquí. Vale. Primeira forro, por aquí. Vale. Teño aquí unha serie de cousas que ahora mesmo... Estuvo non apartar. Esta é complicada, Se alguén ten así claro en alguna solución, sei que é complicado explicarlo polo chat, pero se alguén ten así unha idea máxica, pode comentarla sen medo por aquí. Vale, o vermello agora mesmo chega a súa casa. Alora, cando llega a casa, Nescafé Cappuccino. E o azul, vale, xa o teño. Vale. Estamos. Sí. Atención, cerebro de streamer en 3, 2, 1. Ahí está. Non me queda moi estéticamente ese cruce aí, pero funciona. Así que vamos a darlo como vou, que xa me levou aquí o seu tempo.
Moi ben. Aparte, 18 segundos que creo que estipula o xogo. Vale, agora temos estas pezas azuis que non se poden rotar, pero si mover. E estas... Espérate. Ah, estas non se poden mover. Vale, vale. Estas que son grises de todo non se poden ni mover ni rotar. Que raro. Non é posible xa esta queza nin mover. Vale, vale, vale. Pues son novas estas, que non se poden nin mover nin demais. E estas pódense mover, pero non xirar. Vale. Traballemos con iso logo. Entón, vamos ver. Teño moitas horizontais que teño que acabar chegando. Buah, isto está complicadinho. Vamos ir desde o... Non sei de onde decirvos, de onde ir. Se desde o final ou desde o comezo. Porque o comezo isto ten que ser así. Eu creo que vai ser ou por abaixo ou pola dereita. Haremos ir por o final. Entón aquí así. Por debaixo da rocha ten que ser así. Movirnos sen querer mal. Este sí que podemos rotar. Para arriba. Pasa que non temos rectas para arriba. Entón temos que apoyarnos nesta de aquí para que faga de efecto recta para arriba. It's very difficult todo esto, que diría outro. A ver, conectamos por aquí. Bueno, ahora estou facendo un punto intermedio de usar as azuis que non podo rotar, ver onde farían falta así ou sí. Creo que así sí. E agora con curvas podría sacalo. Cantas curvas teño libres? 2. É suficiente? Creo que me falta unha. O cal teño que darle aquí un xiriño, alguna cousa que non teño pensada. Porque isto se manda para baixo. Para conectarla con esta. Para conectarla con esta ten que ser así. Entón, por aquí por arriba. Vale, vamos ver co que parece que pide o xogo. Saímos por aquí. Vamos por arriba. Metemos unha curva aquí. Vou desfacer o que teño feito. E metemos outra curva aquí. O xogo agora parece que me pide que lle de aquí a recta. Baixamos. Pero non teño vertigais. Entón aquí estamos nun conglomerado importante, que isto non me vale así. Faltaría unha curva realmente, se que tampouco estou vendo, vou a ver se podo safar algunha curva de algún sitio. Vamos por aquí arriba, desde o final. O final ten que ser que a outra opción é facer así, pero así sería usar 2 destas. Vamos a ver se isto nos leva algures. Vamos probar aquí outra cousa. Un pouco sui generis. Non me chega, non me chega. Porque agora estaba pensando en baixar por aquí. Pero fan falta 2 curvas máis que non teño. Teño unha só. Nin iso. Está complicada, eh?
Espérate que ahora creo que acabo de topar aquí un pequeno oco, que creo que xa o teño. 1, 2 e 3. Non sei se é o que había que facer, pero está. Eu aquí quitei cousas, quitei camiños e aí están. Moi ben. Pois sobrándome primeiro 2 das que estaban fixas, máis logo 4 rectas que non usei. Bueno, pois foi xa, Eu con isto dou unha por boa. Fase 48, quédanos 7. Veña, imos ver. Deste de aquí hai que ir por as moedas. Creo que estas están ben así. Aparte non se poden rotar ni nada. Ah, estas sí que se poden rotar. Vale. Eu creo que así. Pode ser que estén ben de momento. Vale. Vamos a pensar así como unha cousa que podría quedar xeitosiña. Isto que estése unido por curvas. No, esta que sexa bifurcación. Así. Vale. E a saída. Vamos a unir ca moeda dourada xa. Vale. Imos tirar de... Bueno, sempre me confundo aquí co derrotar e aceptar e demais. Imos prescindir aquí de rectas de momento. Por aquí hai unha cousa con curvas que sí que podo facer. Que é isto. Vale. E agora se conecto o da saída co... Xa está. Sóbrame un mogollón de pezas, pois xa está. Porque agora vai a de prata. Sóbrame 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pezas. Eu fixen aquí unha cousa que non estaba pensada que se fixera tan resumida, eu creo. Por a parte, é como que simplifiquei moito. Mira, pon que o tempo era 29, fixen no menos. Eu creo que algo por aí que non se intentar que fose así, fixen. Vale, bastante peza bloqueada de xiro, co cal, en principio, a min, xa digo, me resulta máis doado que así sexa. Entón, imos ir con cousas. Onde comezamos? Ah, hai dous, vale. E un vai por arriba e outro por abaixo. E logo está, simétricamente, as rochas están colocadas. Igual, sí. Aquí xusto onde estou eu, pois aquí está o verde. Vamos ver. Pasa que hai moita cousa, moita información neste. Vamos a facer unha cousa básica, que é como chegan estes á meta. Pois este vai chegar así. E o de abaixo vai chegar... No, perdón. Este, xa que é obligatorio, vou usar esta peza así. E se hai unha curva de chegada, aquí está. Curva de chegada así, chegamos así. Vale. A partir de aquí. Curva, perdón, esta curva por aquí así. Esta curva por aquí así. E agora, pois, a ver, é que claro, hai moita cousa. Curvas horizontais, vamos a ver. Estas son obrigatorias así. Vamos a facer o camiño do azul. Vamos a ver ese camiño azul só coas que son obligatorias. A ver se damos feito un camiño azul. As obligatorias que son azuis que non podo rotar. Teñen que ser nese sentido que me pide o xogo. Vale, temos aquí esta. Vale, só coas azuis que me pide o xogo. máis alá de que non me parece a opción ideal, chegaría así, o de arriba. Vale. E o de abaixo como chegaría? O de abaixo chegaría dificilmente, pero chegaría. O de abaixo chegaría por aquí. Pasa que volvo a estar escaso de pezas agora, Claro, esta non a podo xirar. Sería por aquí. Por aquí. Por aquí. Ca recta esta. Vale. Pero ahora faltame conectalo con este camiño de aquí. Vale, pero non estou tan mal. Sobra unha peza por aí que non estou usando ben. Faltaríame unha peza para conectar aquí.
Estades vendo, non? Onde está este... Aquí, onde estou marcando aquí. É a peza que me falta para conectar. Con eso estaría. Vamos ver por onde me sobra, que igual estou facendo un trazado demasiado complicado e se poderíase aforrar de alguna outra maneira. Entón, como tiña isto aquí... Bueno, realmente un cruce que podo rotarlo ou non, da igual, porque isto non afecta nada. Da igual que podo rotar ou non. Isto pode ter máis sentido aquí. Non sei, por aquí isto sobra xa. Vamos a cortar por aquí. A ver, aquí creo que teño que facer algún tipo de aforro de infraestructura. Entón, isto creo que ten sentido que o faga así. Entón, voume por aquí. Entón, agora aquí vamos por abaixo. Non, pero non conecto. Estaríamos na mesma. Faltame unha peza. Me está sobrando peza por un lado que non teño moi claro por onde é. Que parte do camiño podo bifurcar antes para non ter que usar tantas dese estilo. Vale, aquí faltame, o sea, ou non estou vendo a que me falta o demais, ou estou usando unha demais onde non debería. Vamos a pensar, se poño isto aquí, se poño isto aquí e poño isto aquí, esta peza me queda libre, por exemplo. O sea, agora mesmo teño unha peza máis. Ah, non, pero teño que colocarla aquí. Vale. Pero quedaríame libre esta. Vale, mandámola para baixo. Este cruce quedame libre. Este cruce se o meto xa aquí. Xa está, vale, moi ben. Bravo. Bravo, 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 bravo. DCC, bravo. Cada un vai polo seu lado. Ben, non sei se é o que se estaba pensando que se podía usar este mapa, pero bueno, ben. Fase 49, quédanos esta e 5 máis. Esta é de moedas. As moedas van ter que estar así, imagino. Vale. E a chegada está por ali arriba, que vamos a facer a chegada simulada por aquí. Vamos a facer, xa que moita desta vertical por aquí. Así logo non quedamos escasos. Aquí teño problemas que non me están encaixando ben todo, pero ahora reviso se hai unha opción mellor. Para a bifurcación teño que poñela noutro punto. Ten que ser noutro punto. Terá sentido aquí. Así, sí. Vale, agora se conecto. Están as tres moedas conectadas. Eso xa un mínimo. E agora teño pezas xa de abondo. Bueno, espérate. Espérate que non hai tantas abondo. Pero podo facelo desde arriba. Desde aquí. Desde aquí sí, vale, xa está. Xa está. E agora que me falta de aquí arriba. Aquí estamos, moi ben. Resolto. Fai un pouco un camiño así raro, pero chega. Bueno, faltame un poquinho aquí agora unha cousiña máis, alguna mecánica nova que lle dese un pouco de gracia, pero está ben o que é, funciona correctamente no esperado, así que
Tamén é un prezo axustado que ten o xogo, así que neste caso, ben. Estamos no parámetro do mundo do ben. Vamos con esta. Temos dúas verticais aquí obrigatorias, que vamos chantar, por exemplo, unha aquí e outra aquí, así aleatoriamente. E a partir de aquí, esta ten que ser aquí sí ou sí. Vale. Nos vamos a traballar cas obligatorias sí ou sí. Un final en vez do que me propoñen, se me deixan, se me dan as contas de curvas, vou meter aquí un final distinto ao que propoñen. Non me van dar as contas de curvas. Correcto, non me dan as contas de curvas. Vamos a facer aquí un simulacro de final. Vale. Entón, en vez de mandarnos para aquí para baixo, o sea, en vez de mandar para aquí para arriba, mando para baixo, epa. Vale. Pasa que me sobra unha das verticais ahora. Bueno, sempre me sobran. Está me sobrando aquí cousas. Ou non me sobran, espérate. Ahora para enganchar isto, con que engancho? Pero mira, vertical sí que vai facer falta ao final. Non, agora faltame unha. A ver que pasa aquí. Vamos ver. Por aquí abaixo non pode... Bueno, así que pode ser. Igual evitando estas é o truco. Seguimos directamente camiño por abaixo, aquí zigzagueando. Non, creo que é peor, creo que esta opción é peor porque consumimos moita máis peza. Parte aquí. Esto creo que... Bueno, esto no probando, pero creo que non é viable. Creo que esto... This is not viable at all. Non faltame un curro aquí. Vamos a facer un simulacro aquí do final. E que claro, como engancho co final? Vamos a facer desde o final, que igual é o que me está costando máis. Vale, entón agora faríamos isto. Agora con para arriba. Está me costando aquí a cabeza, pues non teño nada claro por onde hai que tirar. Porque agora estou ignorando isto de aquí. E realmente eu creo que xusto este dibuixo é o revés o que teño que facer. Que isto veña de aquí. Non, pero tamén tería que beneficiarse de... A ver, vamos a ver. É posible conectar estas dúas? Sí. A ver, isto de aquí é o atallo. Eu creo que este é o atallo básico. Isto así arbitrariamente de momento. Entón, vamos a conectar isto por aquí e isto aquí por aquí. Xa está, vale. Xa non me din conta. E ainda así sobrame unha peza. Non sei, eu creo que... Bueno, hai cousas aquí un pouco diverxentes, pero está ben. Este está ben.
E quédannos 3 fases, en teoría. Ahora vemos 52. Son 54. Vamos por esta. Vale, 2 camiños. Vale, está un pouco máis extraña toda, Esta vai ser complicada. Vale, imos intentar facer primeiro camiño para o azul, por exemplo. A ver, azul, se ti montases un camiño, por onde irías? Dá ese de aí que me molesta. Eu creo que metería aquí. Espérate que creo que, como poida facer o que eu quero facer, rematámoslo antes. Mira, unha recta obrigada e esta de aquí. E isto aquí non ten por que ser recta, pero bueno, agardámoslo. Vale, entón, isto, rotamos. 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 Vale. E aquí para enganchar, por exemplo. Vale, o azul a día de hoxe, martes 16 de xullo, ten camiño azul. E agora só teño que facer chegar. E sóbrame mogollón de pezas. Este tramo de aquí ten que chegar ata a bandeira vermella da arriba dereita que tedes. E creo que non é moi complicado, porque teño moita peza. De feito xa está. Buah, sobranme pezas. Vou apartar todas as pezas que me sobran. Isto acabo de topar unha solución que era moito máis deita. Nada, subirémolo, graciña Ninjun. Subirémolo seguramente pasado un tempo, aparte de quedar no Twitch, se che máis cómodo, na canle secundaria, xogando no recuncho, no YouTube, xogando no recuncho. Subirémolo xunto con análise na canle principal, casi impresións que nos deixo o xogo. Graciña despois está por aquí. Nada, pois esta está. Un saúdo tamén a xente que estes nos xogando no recuncho, vendo agora no YouTube, que nunca se sabe. Nada, aquí está a xente entrando aquí. Moi ben, quedannos dúas. Estamos xa aí. Que esta fase non era para pasarla así, eu creo, Vale. Estas que son grises son así, directamente. As outras non se poden rotar. Vale, o sea que a chegada ten que ser desde aquí arriba. Vamos a facer cousas desde o final, xa que ten que ser así. Isto... Teño poucas curvas. Predefinidas. Vamos a poner esta curva obligatoria así. Este camiño que nos manda para arriba. Vale, vamos a pensar un poquinho. Por onde atallamos máis? Claro, que esta sexa así, quere decir que hai que vir por arriba. Suponiendo que haxa que usar esa, que eu tampouco estou moi convencido que iso sexa así. Vale, vamos a intentar conectar un camiño que teña sentido. Vale, por aquí arriba. Non estou moi convencido desto, pero estamos facendo así porque o que pide o corpo ahora mesmo. Vale, me estoy quedando sin opcións aquí. Son opcións viables. Porque aquí outro que podo poñer é unha recta. Vamos a utilizar camiños, que vexo que estou quedando sen pezas. Isto así, isto así. Esta sóbrame. Podo empregala para aquí. E esta podo empregala para aquí. Vamos ver que máis. Esta sóbrame. Podo empregala para aquí.
3 pezas que teño que colocar noutro sitio. Unha tería sentido aquí. E agora hai dúas que teño que ver onde colocaría. Pasa que a ruta que estou usando, que é esta de aquí, xa ven por aquí abaixo, sube, dereita, Teño esta recta que me sobra aquí. Podo colocar aquí. E hai unha peza que estou usando de máis, que non teria por que usar. A ver, o comezo obligatorio aí abaixo. E na medida posible subir e demais. Podo facer así ou podo facelo subindo de aquí, pero claro, aquí prescindo desta que está. Claro, dentro do posible usar as que me dan eles, en canto que sexa máis rápido. Vale, pero espérate. Isto podo facer agora aquí. Aquí, quédame esta libre. Vou conectar por aquí. E agora que rompín de antes. Que rompín de antes. Isto vai aquí. Vale, xa está. 3, 2, 1. Aí estamos. Vale. Non é un camiño bonito, pero é un camiño. E con isto dancha Compostela na... Ben, non sei se... Creo que non había outra opción, Eu creo que neste dan todas estas opcións para... Por se te despistaras e máis. Mira, o tempo que pon é o que... O que daban. E última fase. Temos 2 camiños... Que estes van agora en liña reta, queren sair. E temos varias pezas fixadas, que estas van a ser que me dan un pouco a lata. E temos 2 rectas en horizontal, 2 rectas en vertical que non se poden rotar. E despois a xogar co que quiramos. Entón, cousas básicas. Eu creo que esta reta horizontal vai ser aquí, obligatoria. Esta reta horizontal vai ser aquí, obligatoria. Por como son as retas en sí. E logo a bifurcación, a xuntanza de camiños, vai ser, pois, nun destes 2 puntos. Vamos ver por aquí que se pode facer. Moita curva. Eu creo que non vai ser tan difícil este, Tiene que ser o último nivel. Vale, se comezo conectando primeiro a este señor, pois era igual máis fácil. Vale, pero non ten máis complicación que esta. Vamos ver se imos ben de pezas, que agora estou usando bastante para isto. Vale, o vermello agora mesmo conecta aquí con este cruce de aquí. Vou baixarme isto para aquí. E o vermello vai estar colocado, conectado xa. O vermello está conectado, colocado. Vamos a separar as pezas que non estou usando agora aquí abaixo. Imos co azul. O azul é conectalo por aquí. Que agora mesmo está conectado xa no cruce. Pero como fago que vaya por outro lado? Técnicamente non fai falta que conecte co cruce, estou pensando. Técnicamente non fai falta. Se eu aquí podría marcarme un facer por aquí camiño, pero non me saen as contas, claro. Pero espérate, vale, espérate. Mandámoslo por aquí por arriba. Obrigámoslo a ir por aquí. E temos a liada feita aquí. que se me cruzan os camiños, que se me cruzan os cables. A ver. Vamos a ir con un enfoque máis innovador. Vamos a optimizar camiños. Si isto rotamos aquí. Sí. Isto gústame. Isto gústame moitísimo. Vale. Vamos pechar aquí o azul, como conecta. O azul conectaría na miña cabeza así. Vamos a ver se se pode facer.
O azul conectaría ahora mismo o que ten o camiño feito azul. Quitei o vermello, pero o azul teno. Pero o vermello xa vai ter feito agora, porque unha, dúas e pasamos o show. Cando lle dei outra vez o botón. Aí, saudadevos, chao, chao, non sei que, tal. Claro, o vermello sai onde estou aquí, por aquí sai o vermello. E está saindo. E pasámolo. Parabéns, axudaches o noso viaxante a percorrer o seu último camiño. Esperamos que teñas aproveitado e divertido nesta xornada. Pero non te preocupes, a xornada ainda non acabou. En breve nos veremos novamente. Se te gustou do xogo, síguenos na nosa página de Steam para estar pendente de máis novidades. Así que basicamente temos o xogo aquí pasado. Entendo que estes son pois algúns dos escenarios nos que fixemos un percorrido aleatorio do que tocaba, pero está. Bueno, pois pasamos aquí en nada, en que sería? Hora e media longa, un pouco máis? Non, hora e media, 2 horas, non sei. Algo así nos levou The Traveler's Path, xogo que imos ver agora aquí a página de Steam, que corre a cargo de White Rose Games. Iso, mira, vamos a deixar aquí o seguimento aquí no Steam para que nos quede aquí pendente e demais. Onde está o de seguir? Onde está o de seguir? Non sei seguir a xente. Vamos a seguir aquí. Como se sigue un xogo? Vou seguir a estes. Desenvolvedora. Veña, White Rose, seguir. 16 seguidores. Teño que iniciar. Bueno, logo lle damos. Pero iso. Ben, un xogo ben, sinxeliño, a premisa é a que e todo isto, pero bueno, que está aquí, funciona ben. Non sei se ten versión para Android, que isto é un xogo que se presta moito para móvil, bueno, Android ou iOS e demais, pero, mira, ten Steam Deck, Switch, PlayStation 4, Xbox e demais. Vamos a seguirlos por aquí por Twitter. E nada, bastante xeitosiño este xogo. E aparte, é un xogo feito en Brasil. Quero dicir que aquí compañeros lusófonos, pois seguramente entenderon moito do que estamos dicindo deles. Así que non fai falta que me subtitules demais. Pois nada, recomendable, tedelo a 3 euriños no Steam. E nada, pois nós tamén agradecerles que nos deixaran aí unha chave para probalo para Switch. E xa digo, tedelo tamén para consolas actuais, todas elas, e PC Steam Deck, como dicimos.